recordo que teño del é unha vez que estábamos na eira e eu tiña un columpio na eira e ele estaba colgando a roupa. E eu subíme no columpio, en plan de pé, enriba do columpio, e meu abuelo dixo, me vas caer. E dixo, no, que eu controlo moito, abuelo, tal. E efectivamente caín e levei un golpe criminal, pero eu era moi duro, entón levanteime enseguida, pero eu o que me acordo é de velo el correndo hacia min e dicendo, estás ben, estás ben. A cara de preocupado que puxo nunca me olvidei. Bueno, teño un recordo del que bueno, eu sempre terei iso en mente, que cando eran os viernes, como eu salía cedo do colexio, sempre me sacaba antes da hora de comer, para ir comer a casa, e sempre me levaba a un bar que había en Becerrá, que ahora pechou, a comer unha tapa de pulpo. E de feito, os meus compañeiros sempre os viernes sempre me decían que vas hoxe comer unha tapa de pulpo con teu avó, e eu, sí, sí. Estar na súa casa todas as tardes, de verán, de non verán, encantábame. Acórdome que tiña unha piscina destas de montar e desmontar, poñíama especificamente para min, para que eu me divertira, para que eu estuvera ben. Sí, sobre todo eso, xogar na súa casa, non sei, eu era feliz aquí. Pois son Ovidio Otero López, nací no ano 1940. Pois aquí nacín aquí nesta casa, e aquí me criei, unha escola, tempo que hasta os 13 anos, e despois salín a traballar na agricultura, bicas vacas, bueno, facer as faenas todas que había que facer daquela, que era moi diferente a hoxe. Eu chamo-me Adrián Otero Nieto, teño 16 anos e, bueno, nacín aquí, vivo en Zas e sempre vivín aquí. Nunca tiven nada de queixarme, quero dicir, teño uns pais que me queren moito e que me apoian moito e son bonos estudos. Meus avós son unha maravilla, son moi afortunado de seguir tendos a día de hoxe e de que están aquí para min. E nada, teño unha familia moi grande, un montón de primos da miña idade, así que teño moi bons recordos de sempre. Pois eu chamo-me José Núñez Freijo, son de Torres, Ayuntamento das Nogais. Teño 91, fago o 22 de maio. Bueno, a miña vida foi unha vida de traballar moito, sin problemas de outra categoría, pero traballei moito. Vivín coa familia, sempre. Bueno, eu chamo-me Laura, Laura Núñez, vivo en Torés e teño 15 anos. A miña vida hasta ahora, a verdade é que, foi boa, dentro do que cabe como sempre, pero sí que, bueno, co tema do azúcar e todo isto, que mo diagnosticaron cando tiña 4 anos, sí que foi foi duro, tanto para meus pais como para meus avós, miña irmá, bueno, toda a miña familia. Chámame Balbina Real Duarte, nacín en Baio. Deixei de ir á escola moi pronto, porque había que axudarlle a mamá, que estaba sola.
Bueno, a verdade que non podo dicir que fui de nena, non me acordo moito que tuve que traballar. Non tuve moita, como teñen agora, vamos, de nada. Son Claudia Lemarrial e son de Baio. Recordo unha infancia moi feliz, a verdad. Sinceramente, fui unha nena moi querida, mimada, feliz. Pero bueno, sí que é certo que a miña vida tuvo un punto de inflexión moi grande. A raíz da morte do meu pai, é certo que a miña vida cambiou completamente. Está claro que para min a miña vida como que nese día sí que rompiu. Pero supoño que tamén se trata de eso, de seguir, a pesar de todo que se tercia. Ás 8 da mañán había que levantarse e empezar bueno, estudantes que deixei a escola, non? Empezar xa coa faena a pasar así o día hasta a noite, hasta as 12 da noite non íamos á cama tampouco, porque dendes que recollías de traballar a todo, había que cuidar o gano da casa, que había que darlle, xa dixen antes, non? Pola mañán e a noite outra vez auga con fariña e botarlle de verán erva verde, había que ir segar erva verde, e de inverno, pois seca, erva seca. Pois un día na miña rutina, no meu día a día, levanto-me ás 7 da mañán, e dúchome, vou ao instituto, sufro, e nada, despois chego a casa e durmo un anaco porque me entra o sono. E fago os deberes ou estudo, así, si, fago os deberes ou estudo, se non estou moi cansado. E nada, despois chamo os amigos e tomamos 2 ou 3 horas falando, facendo parvadas. E despois, antes de dormir, leo un anaco e depois xa vou dormir. A maneira de vivir, eu penso que agora que xa aprenden demais, porque tanto é porque xa chocan eles, van atentos ao teléfono, non miran o que ven de diante, nin tropezan. Antes non. Eu que sei, era moi diferente, non? Moi diferente, bueno, a vida de antes. Home, a nosa adolescencia é moi diferente en un montón de aspectos. Eu tive a oportunidade de estudar e eu sigo estudiando a día de hoxe. El sacaron da escola moi pronto. Xa te digo, el con 4 anos andaba coas vacas. Eu con 4 anos non podría facer iso nin de coña. E non sou iso, a miña idade agora probablemente tamén estaría traballando no campo. Tiña unha vida máis complicada nese sentido. Eu, en cambio, pois teño outras preocupacións, teño outras obrigas, o sea, é totalmente distinto todo. A miña infancia, pois, traballando o que se podía, daquela. Queríame estudiar tamén, pero despois xa non había ambiente de estudiar moito. Pero eu examineime varias veces, pero por libre, en Lugo. Despois, fixen falta para axudarlle a meus padres, porque éramos moita xente da familia. Éramos 13 personas na casa. 7 irmáns meus, e meus padres, tíos, abuelo, abuela, todo eso. E traballando e seguín naquelo. E aprendín tamén a carpinteiro. E fun tamén, era perito agrícola. Dedicábame tamén a medir terrenos, a fazer particións e eso. Home, pues está moi ben, a verdad, porque é como un entorno moi familiar. Tamén o tema dos animales e todo isto, desde que estás acostumbrado a andar con eles e tal. De feito, eu, cando era pequena, reñíame meus pais, porque, claro, andaba moito cos cais ou cos gatos ou tal, e sempre me reñían.
E a verdade é que a min gustame moito. Torés é un pueblo que, bueno, ten unhas vistas que isto, levantarse pola mañá e velos todos os días pola fiestra, isto, madre mía, é un regalo, vaya. Un día normal da miña vida era xa traballando no campo. Porque daquela non había trator, nin había maquinaria para traballar. Entonces, pois, había que facelo a mão e había que facer de todo. A verdade, os meus días son bastante productivos. Eu levántome pola mañá, desayuno, axeitome así algo, tal, vou ao instituto, despois paso o rato do instituto, que paso traballando e tal, chego a casa, merendo algo e despois sí que é verdad que vou axudar a meus pais ca granxa e cos animais. Chego a casa, dúchome e despois estudio pola noite. E despois xa me vou a dormir, pero, bueno, é un día bastante productivo. E máis de moza, pois, a ver, tuve unha rapaza moi nova, que ia tuve moi nova, e, claro, acabouse a juventud. Tiña 18 anos, e a juventud acabouse. E con 21, pois, marchei para Suíza. Moi ben, eu a verdade que ali estaba moi contenta. Sí, salíamos, os fins de semana, había bailes españolas, eu estaba contentísima en Suíza. Sí, depois naciu a nena, había que traballar, pero sí, eu moi contenta, en Suíza estou moi contenta. Pasei no mal outra vez cando volvín. Cando volvín pasei no malísimo, porque claro, fun para Berín, que non vin para Baio. Entón, aí, veuse o meu mundo encima outra vez, porque eu non conocía nada. A maior fui para a universidade, e eu, para min, era todo novo, peor que a Suíza, porque eu en Suíza estou moi contenta. Pois da miña vida a día de hoxe, penso que a raíz deste feito tan trascendental, obviamente acarreou moitísimos cambios, pero creo que tampouco me imagino como sería a miña vida hoxe se eso non ocurrira. E iso doime moito ao mesmo tempo, porque significa que me planteo un futuro no que obviamente non iba a estar meu pai. Pero aínda así, noutros aspectos, fíxome crecer moito como persona, fíxome aportar moitas cousas dentro do triste que é. Bueno, pois supoño que todo isto que son hoxe en día me fai ser eu. Ben, só que teño os anos encima. Pero ben, sí. Eu son, a verdade que son unha persona de non estar quieta nunca. Gústame moito andar, gústame bailar, ainda que agora últimamente me dá igual, pero sí, temos ido ao baile dos maiores, eu non sou maior, pero sí, vamos, sí, gústame moito bailar. E vou a zumba, vou a gimnasia de mantenimiento, son moi activa, a verdade que si, eu durante o día non son des que paso o tempo sentada. E coso, tamén algo, entón eu se non teño busco. En relación coa miña abuela, coas tecnologías, sí que teño que decir que foi unha parte bastante fundamental do seu aprendizaje a relacionarse co mundo virtual e con todo isto. Que é verdade que os seus maiores están máis desconectados disso, é normal. Sí, eu cada vez que me pregunta algo enseñolle, digolle como é. Sí que os redes sociais tamén ten, bueno, reacciono máis historias, dame like, é o meu like favorito, a verdade. Bueno, abuelo, que che parece si xogamos? Que sei, muller, tú dirás. Vale, pois empezamos por estas que poñen persoeiros, para ver quenes son. Vale, a ver. Este é Gaioso. Sí, eu tamén o coñecía. É que este é famoso en toda Galicia. É o home que nunca envellece. A ti gusta che Gaioso? Sí. A ver se sabes quen é este. Iso é todo para ti. É que son moi actuales, destes non conoces a ningún.
Gusta por rapaza, pero Sí, guapo é. guapo é, sí, señor, sí, sí. Pois chamase Raúl Alejandro, é cantante. Non tens ni Lo idea. siento, no tengo ni idea, no, soy vieja. Ahora sí. Hombre, Adolfo Suárez, É quen Adolfo Suárez. primeiro presidente de cando foi a Constitución. Ah. A ver, a mí sonaba o nombre, pero a cara non o recoñezo nada. Xa morreu, Home, a ver. Bueno, non foi moito. Bueno, siguiente, a ver. A ver, Roupa bella. Está unha comida. roupa bella entendo pola roupa bella, pero eu non sei, igual pode ser unha comida. Nunca fixaste roupa bella? Non, roupa bella teño, pero facela na fisa. Aguacate, non sei. Saberei como é a comida ou vela, pero non sei o nome, non. Pois mira, é como unha froita que é de color verde e que se lle bota as ensaladas ou cas tostadas ou no sushi. Eu non sei moi ben, pero claro, churrasco, chuletón e desas cousas, ou pescado, merluza, tal, así. Roupa bella. Roupa bella. Eu sei o que é. É unha comida. Sí, pero tela que escribir. Bueno, pois faixo con carne, con cebola, non sei que máis levo. Eu non fui un cociñeiro, pero sei o que... Eu sei como é porque a abuela tena feito varias veces na casa. E sei que se fai así como con distintas cousas. Incluso me parece que se lle bote ovo. Sí, non? Ovo, eso sabe a patrona. É que na cociña na casa é a patrona. A ver, que preferirías? A ver que opcións. Praia ou monte? Eu praia. Praia eu tamén, teño moi claro que o monte xa foi moitas veces. Eu a verdade que praia porque, bueno, desde pequena Sí, me gustou, así que... eu tamén prefiro a playa porque o monte dá moito traballo. Non, prefiro a playa, de estar, sí. Non son tampouco de... Tamén, Sí. playa. Sempre. Sempre, sí. Ti o monte non che gusta? Non. Eu Se compramos unhas cabras? Tampouco. Tampouco, vale. O mar ou a montaña? Eu gusta máis a montaña. Pois eu non sei, a verdade, a mí gustan as dúas cousas. Non por... Depende do día. O mar, pois, xa un non está acostumbrado a él, nin é moi gostoso tampouco. E a montaña tamén, no inverno non é boa, pero, bueno, na montaña hai moitas cousas, moita vida, e no mar tamén. Hai nos dous sitios. O que pasa é que os animales do mar non temos trato tanto como cos da montaña. Unha película de vaqueiros ou unha comedia romántica? Eu prefiro de vaqueiros. É unha comedia romántica. Mira, que eu tiño visto algunha película de vaqueiros aquí contigo na cociña e son moi aburridas, Bueno, para ti serán, pero para mí non. Eu intas vexo de vez en cando estas que botan aí na tele películas antiguas. A mí non me gustan. Eu penso que, a ver, eu tamén gustame moito a montaña, pero o mellor si teño que escoller hoxe, escollo o mar, porque é así como máis innovador e... Sí, pero se te metes no mar, pois xa sabes o que che queda. que me queda? Morres. Prefiro o móvil ou a televisión? A televisión, o móvil, O móvil non sabes andar con él. non, aparte deso, teñolle rabia Ai, o móvil, porque ves a todo o mundo, sobre todo, xa. van nos pasos de petóns e ainda choca a xente unha coa outra, mirando para o móvil. E o móvil está ben, é moi práctico para moitas cousas, pero despois outras, Sí. eu creo que, A ver, non sei. eu son de móvil, claramente. Que prefires, bailar ou cantar? Pois, hoxe, quizá mellor cantar, porque das pernas non podo bailar, non podo bailar moito. A min gustame máis, non sei, eu penso que bailar. Porque nas festas a min... Bueno, tu eres nova, claro, pero eu agora bailar para min é algo máis rancio. Pero gustaballe bailar? Sí, antes sí, porque antes é que había bailes en todos os barrios. E ibas a un, e ibas a outro, e había moitas mozas, había moita juventud. Que agora non hai pouco, moi pouco. Pero daquela había moita juventud. E bailabas con miña avoa? Sí, con quen podía, claro. Claro.
Pois a min bailar, bueno, home, eu bailo tamén con quen pille por aí, de festa. Bueno, claro, con quen te chama, con quen te invita a bailar. E min dame igual bailar cun de 60 cun de 15. Bailar nunha festa ou paseo pola natureza? Bailar nunha festa. Eu tamén. Teño clarísimo. Gustanos moito bailar, eu creo, Ti tamén? A min tamén. Pero eu bailo mal. Eu que che gusta a ti bailar, bailo mal. Eu non sabía que che Eu gustaba paso bailar. doble esas cousas nas bailo. Porque te teño que enseñar. Hai unhas Se clases. tú a nai non lle gusta bailar. No, a mamá non. É como un cesto. Y yo escojo a mi Dolores, que es la flor más perfumada, Dolores Lolitano. Manolo Escobar. Ti non sabías, non? No. Eu na miña vida escuitei a Manolo Escobar. Escuitaría algunha canción, pero esa non. Pum, pum. E ti, Manolo Escobar, nada? Manolo Escobar. Nada. Eu non conozco nada desas. Eu escuito música bella, pero non tan bella. E a usted, claro, que lle parece a música de agora? Esta como a de Shakira que escoitamos. Eu vou dicir, Shakira, pois, ela pareceralle ben para tirar os tellos ao seu ex-marido, non? Ah, pues bueno. Sí, como me gusta. Quen é? Pablo Alborán, eso sí que me acordei, bichos. Fóramos ao concerto, as Sí, dúas. podemos verlo, sí. A donde? A Coruña. E gustouche en directo? Moito. Pasei que pasei máis medo. Por qué? Porque estaba lá arriba no galiñeiro, miraba para baixo, víame tan alta. Non sei, É da Rosalía. Tú sabes quen é a Rosalía, que sale moitas veces na televisión. Sí, televisión. mulher, sí. Sí. Que é a que ten unhas uñas moitas veces así largas. Sí. É que che parecen as uñas esas que pon así largas. Que sei, como todo, claro. Unha barbaridade. Eu non me gustan nada esas uñas. Claro, é que pon así unhas cousas raras Sí, así. pues, esas uñas pues son postizas, claro. Home, claro. Si foran delas, madre mía. Sí, chegaban tan adiante. Un recordo feliz. Ten algún recordo feliz comigo? Bueno, o primeiro neto. Eu son o segundo. Bueno, pero o primeiro, pois é o primeiro, non? Vale. E polo segundo tamén, Non, sí. Pero Vale. pero Non intentes arreglar agora. Nada. A ver, eu contigo de recordo feliz teño cando eu acordome dun día que estaba na bañeira e estáme bañando e chegaches ti cun ovo de pito medio roto e estaba salindo o pito. E levaches unha bañeira, estábame bañando, estaba mamá comigo, levaches unha bañeira ao pito e dices, mira, non sei que tal. E enseñáchesme como salía da cáscara. Eu me acordo de... Era moi pequeno, non me acordo... Disso non me acordo. Eu sí, me traías un montón de pitos para dentro, para casa. Bueno, porque sempre se criaron pitos, ainda agora. Pensas algunha vez na morte? Bueno, non sei moito, non a deseo, pero non penso moito nela tampouco. Para qué? Pois eu sí que penso, moitas veces. Si, cando é da túa, pois pensas moito na morte. Cando é vello, pois xa é unha cousa que tes adquirida, xa estás pendiente de tal. Prefieres non te acordar moito deso. A ver, eu penso moito porque, bueno, a ver, tamén, non sei, é algo que está aí e que sempre che pode pasar e non sabes nunca cando... Bueno, sí, pero... Entonces, claro, unha incertidumbre constante, pensas nela e xa te pos nerviosa, porque a mí pásame. Bueno, eso non... Contra a morte non se pode facer proxecto ningún. Hai que cuidarse e prevenir. Xa. Iso E é moi tratar de importante. facer a mochila o máis grande que se poda. A mochila, refiro-me aos anos. Vas botando un ano, e outro ano, hasta botar tan siquiera... 91, como levas tú xa? O É os que deben quedar. 120 ou por aí. Pensas algunha vez na morte? Moito, Dache medo? moito. Eso sí que é verdad, muchísimo.
É unha cousa que é da vida, pero a verdad que non teño asimilado. Eu non. Eu creo que é algo que fui pasándose de generación en Sí. generación, porque tanto a abuelita como mamá, como ti máis como a mí, Sí, pensamos sí. moito nesto. Pero bueno, ao final é algo que... E teño unha natural. tía, hermana de mamá, igualito, sí, que xa ten 99 anos, e ela sigue tendo pánico. Non, por iso que debe vir de familia. Teñolle fora coño. E ti por que tes moito medo? Porque non volvo. Xa. Vamos, hombre. Porque alá dice que se está moi ben, pero non debe ser verdad, porque nadie volviu, Nadie volviu. Non sei, é algo que cando toca, toca. É claro que non hai Claro, retorno. aí tamén hasta aí chego eu tamén. Iso Pero sí. bueno, é algo natural, vai nos pasar a todos. Xa. É mentira que o peor é do que se vai, eu creo que esa é mentira. Do que, non, sempre é pior do que vai, sí. Non sei, quen o vive son os que somos os Sí, que quedamos. cariño, pero o que queda aquí ten que ir sempre arreglándose. E tú cantos queres durar? Bueno, eu eso non podo decir. 170, por aí. Eu eso non... Aquí vamos de ter na casa do Teso, Pepe vai ser así o símbolo da casa do Teso. O que quero é, porque eu tamén aló, se dicen, se hai outra vida, teño ali moitos amigos, moita xente, teño a toda. Só me quedastes ese irmão que andaba por aí, ese vello que é irmão meu, e para vosotros e os fillos. Bueno, pero tú teste que quedar o máis que podes aquí con nós. Bueno, xa, eso sí, eu prisa non teño. Que o abuelo teño que telo comigo. Bueno, mellor, bueno. Pois eu tamén, canto poda, tamén estarei. E despois tamén, se teño algún poder, non sei se hai se non, pero se hai, pois tamén o farei, desde logo, o que poda. Bueno. Eu, medrando como avó, enseñou un montón de cousas. E eu pasaba moi ben, porque ao final, ti, se pensas, eu vi unhas experiencias que outros rapaces que naceron na cidade non tiveron. Eu crecín aquí e eu crecín vendo muxir a vaca. E eu crecín o meu avó dándome a leite da vaca recién salida das ubres, que non sei facer, pero eu pasei moi ben con el. Antes había moitos rapaces, agora, cando os nosos eran, os meus fillos eran, iban á escola, non hai, sería nos 75, podía ser, bueno, da iglesia, de onde está a iglesia, para aquí, viña o autobús da escola, sabe, buscalos, e había cerca de 40 rapaces. Sabedes cantos hai hoxe? É que eu medrei fora. Eu medrei correndo por aí como un tolo e como unha cabra. E meu avó ensinándome todo o que el sabía. Entonces, eu tive, non sei, pasei moi ben con el sempre. En todas as casas hai 3, aquí había 4, na zapatería había 3, 2, bueno, así, iba contando. Da iglesia para baixo, despois viña arriba, onde estaba a carretera general, alá, facía outra parada e había máis rapaces. Pero hoxe, xa digo, nas aldeas quedaron, non sei, nas cidades, pero nas aldeas perdiuse moitísimo, moitísimo, moitísimo. Para min, meus avós, pois, son todo. Sempre me trataron ben e, vaya, como se foran unhos segundos pais. É de maravilla, sí, como se foran fillas, sí. E eu tamén as quero elas. A min a verdade é que me fixo moi feliz crecer con miña abuela. Penso que foi algo que moi importante para min e que a día de hoxe sí que lle agradezo moitísimo.
A maior, a ver, a maior vina nacer, estuvo con ela, pero claro, tiña ainda marchaba para Perín, íbamos e viñamos. O Xía lo ve á escola o primeiro día que empezou, e Claudia, pois, estuvo sempre comigo. Son o mellor que hai, a verdad que sí. Teño o mismo xenio que ela tamén ten xenio. É algo que, ao mesmo tempo, me gusta ter xenio, pero ao mesmo tempo tamén sou unha persona moi sensible como a ela. Eu creo que iso sí que nos une bastante. Pois do meu avó, a ver, eu teño algo que non ten ninguén máis da familia, que teño a mesma marca de nacemento que el. Que non se ve moito, pero aquí na nariz teño unha rayiña que el tamén ten. E non ten ninguén máis da familia, entón é algo que, cando me din conta, que me sentín como moi unido a el. Pois, a ver, eu penso que heredei ter como unha mente moi estruturada, ter as ideas moi claras e cando si tes un propósito, sempre facelo, cumplir as túas metas. Penso que é algo que temos así os dous en común. E, bueno, tamén iso de, ao mellor, salir moito. Gústanos así descubrir o mundo e ir por aí de viaxe e tal. E aparte diso, pois ao só o feito de compartir espazo, temos un montón de, non sei, cousas que a mellor non nota, pero tipo, que fago eu, por exemplo, todos os días. Por exemplo, todas as noites antes de sair da cociña, como ele se senta na parte de adiante de todo da mesa, non? Eu paso a man pola calva. Sempre lle fago así, ao salir da habitación. Por exemplo, en vez de darlle bicos na meixela, rozolle a barba coa meixela, así, porque cando era pequeno non lle daba bicos e facíamos así, entonces quedounos así. Entonces son cousas que sempre foron nosas. Crecer con eles. Eso, para min, penso que é superimportante. E penso que sí que é algo que cambia moito do que non é rural, do que é máis a ciudad, ou esa vida tan ajetreada que, ao final, non sei, creo que pasar o tempo cos teus é fundamental. É que hai cousas superimportantes, o sea, que ao final a vida pasa moi rápido, e que a miña adolescencia tamén me pasa moi rápido. E aínda así, ainda que non pasei agora tanto tempo con ela, sigo a querendo igual, e para mí sigue sendo igual de importante. Ai, no, que non gastaron orquestas, gastaron bombas, Onde imos? A festa, non? Ou veña? Andando. Vamos, abuelo. A festa. Imos. Quero que veñas a verme. Non quero cinta nin carta, quero que veñas a verme. A onde imos, abuela? A festa, Claudia, vámonos, cariño. Vamos. Venga. Se tu anel me deixa, María bonita, color da sireixa. Coloradiña da cara, delgadiña da cintura, mándache moitas memorias, o capitán da falúa. Mándache moitas memorias, o capitán da falúa. Se queres que vaya